A programación da aula CEMIT de Ribeira contempla dous cursos por mes. En xullo, os nenos maiores de 8 anos poderán participar no curso de mecanografía, mentres que para os maiores, ata 15, ofertarase un curso de iniciación á programación. En agosto, os máis pequenos poderán adquirir coñecementos en informática básica, mentres que os maiores aprenderán deseño gráfico con Canva. En agosto, xa haberá un curso de iniciación á informática, no que xa toco conceptos como manejar archivos, carpetas, que comprendan o que é un ordenador, as partes do ordenador. E logo xa tocar programiñas entretenidos como editores de fotos, básicos, sempre. Programas de presentación de imágenes e demais. Vale? Logo meto este ano como novedade o deseño gráfico con Canva, que é un programa online para diseñar todo tipo de cartelería. Vale? Dípticos, vale, lógicamente buscarei enfoques para nenos sempre. Vale? Unha felicitación de Navidad, unha tarjeta de felicitación de cumpleanos, conceptos como ese. Ademais destes cursos, que se desenvolverán os luns, mércores e venres en horario de mañana aula CEMIT, ofertaranse actividades de informática nas parroquias de Aguiño e de Olveira. Celebraránse tanto aquí, na aula CEMIT, como nas parroquias. Este ano voltamos ás parroquias a facer cursos. Comenzaremos, temos en dúas parroquias, que serán en Aguiño e máis en Olveira, xa que son as máis céntricas e son as que recollen así un pouquiño das outras parroquias, non? Entonces, bueno, pois farémolos aí para poder abarcar o resto das parroquias. Pois tamén teremos os martes, teremos aquí unha hora que estaría a aula aberta, que sería para toda esta xente que non ten ordenador ou lle falla ou necesita facer algunha xestión, pois nos poñeremos á disposición desa xente os ordenadores, se poderían vir aquí a facer uso deles o tempo que necesite. Habilitaránse 15 prazas por curso. A inscripción é gratuita e poderá realizarse a partir de mañá tanto na aula CEMIT de Ribeira como a través da web cemit.xunta.gal.